a rapazada dos Alustianos Reyeiras, do Espiñeira, de Ámbar, Banda Mueca Teatro e Fernando Tato e Susana San Pedro fixéronse cos galardóns da sétima edición do certame de curtas Alberto Romero. Este sábado deronse a coñecer os gañadores dunha nova edición do certame de curtas Alberto Romero. Nesta sétima entrega concorreron máis de 50 traballos nas cinco categorías e recuperou a normalidade no desenvolvemento da gala logo da pandemia. Presentado por Loida e Kika Fernández, o acto contou con varias actuacións musicais e unha peza teatral, ademais da proxección das curtas gañadoras. No apartado primaria, a gañadora foi a rapaza de plástico dos alumnos dos Alustiano Reyeiras. Moitísimas grazas por este premio. Eh, levamos moitos anos eh, presentándonos a este certame. Eh, estar hoxe aquí En riba deste escenario é algo moi importante e especial para nós. Moitas grazas a nosa profesora de teatro e moitas grazas por este premio. Eh o curto trata dunha rapaza de plástico e da contaminación do plástico. E, as ensinanzas son non contaminar e non facer bullying. Na categoría de secundaria o premio foi para a peza coma na que os alumnos do IES Espiñeira afondaron nos trastornos da conduta alimentaria. Queríamos darlle gracias sobre todo ás nosas profesoras do IES Espiñeira, Lucía e Bea e aos nosos pais por acompañarnos en todo momento. Compartir todo este traballo cos nosos colaboradores eh, e sobre todo a todas as persoas que están sufrindo este problema eh, que poden. Ámbar e o seu traballo a Serea Mariña no que contaron coa colaboración de Franxeira levou o galardón na categoría de diversidade funcional con nós para este certame. Gracias tamén a Asociación Ambas e todo o seu equipo polo popollo que recibimos en todas as iniciativas que decidimos emprender. O bueno, grupo de artes de Caselas vos agradecemos que nos no haya a para entrar a este premio a Alberto Romero. Recibímoslo con moito orgullo. Queremos agradecer a a súa colaboración neste proxecto que tamén é del. Este ano estreuse a categoría Barbanza Rousa, que versou sobre o camiño Barbanza Orixe, e banda mueca teatro fixo seco galardón. Queríamos dar as gracias a todos os nosos compañeros e compañeiras por todos os momentos tan divertidos que hemos pasado no rodaxe desta curta metraxe. E moitas gracias tamén á Asociación Alberto Romero por eh, realizar esta gala. Eh, moitas grazas tamén por impartir todos os cursos que deron, por exemplo, de audiovisuales, xa que nos serviron de moita axuda. Bueno, yo voy a dar las gracias a todas las personas que nos ayudaron y nos acompañaron en todo el proceso de crear el cortometraje. Muchísimas gracias por darnos la oportunidad de estar aquí. Por último, desvelouse o gañador da categoría libre foi para a curta titulada a entrevista de Fernando Tato e Susana San Pedro na que afondan na violencia de xénero. Si máis procedo a ler unha mensaxe dos directores da curta, Fernando e Susana, que non poden estar aquí, así que vou ler. Boas noites a todos e todas. En primeiro lugar, queremos pedir desculpas por non poder acompañar vos hoxe. En segundo lugar, queremos agradecer en nome de todo o equipo da entrevista este premio festival, o xurado e a organización, Para nos foi un prazer contar, con esta historia, contar esta historia de mulleres, de sororidade, de violencia de xénero, desde unha perspectiva distinta. Queremos que un tema de eh, unha historia necesarios e de actualidade e unha honra que poida chegar a xente a través de festivais como estas. Este ano asistiu como invitado a gala Álvaro Gago, director de Matria, quen destacou o traballo desenvolvido pola organización do certame e animou os participantes a seguir traballando no audiovisual. E marvos a seguir eh, a seguir contándovos como, como povo, a seguir xuntándovos, porque é un pouco cine, non? Eh, vos nenos e nenas que fixechedes eh, as pelis, ao final, eh, o que provocaron esas películas é que, é que vos xuntárades non? E traballades xuntos, e fixerades eh, algo en grupo, eh, Ese é un pouco como o fin último de todos os, eh, traballos que facemos e o cinema nos permite estar crear esa comunidade. O acto desenvolveuse na Casa da Cultura de Boiro e o presidente da Mancomunidade, Barbán Zarousa, José Ramón Romero, felicitou aos gañadores, participantes e destacou o traballo da Asociación Alberto Romero. Esta cita é unha referencia e cada ano vemos como os traballos teñen máis calidade e como se involucran cada vez máis os centros educativos porque este certame non é só un concurso de traballos audiovisuais, senón que é unha maneira de elevar o cine e as produccións aos escolares e que con eles mesmos sexan capaces de contar unha historia mediante unha pequena peza audiovisual. Este certame é un exemplo de traballo que levamos a cabo dentro ma Comunidade Barbanza-Arousa os catro concellos que formamos parte dela. A gala rematou por todo alto tras darlle protagonismo unha vez máis ao traballo audiovisual, un acto no que non faltou a música.